catro mulleres galegas. Levamos 20 anos viaxando polo mundo coas nosas pandeiretas. A nosa música nace da tradición, pero tamén do desexo de abrir novos camiños. Con Faltriqueira aprendín que a tradición pode viaxar, pode reinventarse e seguir viva. Cada concerto é unha maneira de mostrar como somos. En Faltriqueira sempre buscamos que a tradición soe nova. As nosas polifonías mestúranse con outras músicas do mundo coa naturalidade de quen fala outros idiomas. A tradición non é estática, é como un río que segue fluindo e nós cantamos desde esa corrente.